A xunta garante a atención de emerxencia das mulleres vítimas da trata durante a pandemia mediante a firma de nove convenios coas entidades que loitan contra esta lacra. A Conselleira de Emprego e Igualdade, María Jesús Lorenzana, asinousa en Santiago de Compostela os nove convenios con estas entidades. A Conselleira de Emprego e Igualdade, María Jesús Lorenzana, participou na a Cidade da Cultura de Santiago na asinatura de nove convenios con cada unha das entidades que conforman a Rede Galega contra a Trata para garantir mediante súdas diretas de emerxencia a unhas 200 mulleres vítimas desta lacra e atender as súas necesidades básicas derivadas da COVID-19. Na firma participaron representantes de cada unha das nove entidades que integran a Rede Asociación Comisión Católica Española de Migracións, Alia Zultreia, Cáritas Diocesana de Ourense, Santiago, Ecos do Sur, Asociación Farasa, Fundación Amaranta, Hermanas Oblatas de Ferrol e Médicos do Mundo. As asudas que se conceden por medio dos convenios asinados enmarcanse nas actuacións que Galicia ven desenvolvendo no marco do Pacto de Estado contra a Violencia de Género. Teñen por o seto cubrir as necesidades básicas e puntuais das vítimas, agravadas pola pandemia. Concretamente, trátase de proporcionar, nos casos de urxente desamparo, un apoio de emerxencia en materia de aloxamento, alimentación e xénico-sanitaria de transporte ou de telecomunicacións. Hoxe estamos aquí, eh, como dicía, co, coa causa de firmar por segunda vez, en este caso, nove convenios, un con cada unha das eh, entidades para atención de emerxencia a víctimas de trata de seres humanos ou explotación sexual derivada da crise COVID-19. Son convenios que se enmarcan no Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero e son convenios que teñen por finalidade dar unha atención, un apoio de emerxencia a estas víctimas cubrindo pois, necesidades básicas e puntuais de aloxamiento, de alimentación, higiénico-sanitarias, de transporte, entre outras. Por lo tanto, un convenio esencial, como digo, que dá atención de emerxencia a estas mulleres víctimas de violencia de xénero. Segundo ano que firmamos eh, o convenio, E aumentamos nun 40% o orzamento, este ano ten un orzamento de 63.000 euros. No ano 2020 foron atendidas 194 persoas, co cal esperamos que neste novo convenio pois atendamos a máis de 200 persoas. A xunta destina 7.000 euros a cada unha das nove entidades, co que a contía total se eleva 63.000 euros, un 40% máis que no ano 2020 no que se celebraron por primeira vez estes convenios como medida de reforzo no contexto da COVID-19 para atender as necesidades de urxencia entre as mulleres vítimas da explotación sexual. Grazas ás mesmas conseguiu sosudar 194 persoas en 2020. A idea é que este ano se poida chegar a outras 200. Con estes apoios directos complementanse outros programas que asunta ten activos como que promovo o desenvolvemento de proxetos de atención social integrado dirixidos a persoas en situación de explotación sexual ou que o goberno galego destinou nos últimos cinco anos máis de 2 millóns de euros.